Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas. Mira que estou pensando, últimamente non empezou nunca un programa de xeito, bueno, como facía antes. Pero digo, que ben pensado que rematando o día que rematou hoxe, que xa día 9 de marzo, pero foi 8 de marzo, digo, que ben que a semana anterior decidise que había que decir hola amigas e amigos. Que uno no decía por mal, porque luego nada, pero era o costume, pero nada, pois facémolo así, facémolo. Parece che ben, Marta Doviro. Non quero tampouco adiantar que ves que é unha sorpresa, pero se che parece ben? Unha sorpresa que ven Marta Doviro, non, pero vos non escoitastes nada. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega. Moita xente nova, vai ser un Cristo boe. Estamos en La Goulette. La Goulette. E por fin é luns. Sí, bravo. Luns. Ostras. Acabo de darme conta que foi o primeiro programa que fíxense en os cascos postos, que eu son así un tipo, si sabes que son así maniático. Hoxe un día moi especial para xente que está escoitando, como que non, os que nos seguen toda a semana saben que é un día emotivo e trascendente, porque é o día no que prometimos que despois daquela publicación en Instagram que conseguiu acadar máis de 30 comentarios, máis de 30 comentarios, alguén por, bueno, polo azar non, polo azar de RQR, ia conseguir unha cea con Pepe Capelán. E como todos lembrades, a xente que nos segue a través da Radio Galega, do vídeo podcast, das redes sociais, arroba como que non radio, sabedes que Patricia Leirós foi a gañadora. Pepe Capelán está agardando pola comensal. Pasan poucos minutos das 12. Pois mira, agora mesmo deben ser... bueno, eu teño un pouco atrasado isto, son as 12, 7 minutos... o programa dura exactamente ata a unha. Sei que tedes que cear neste tempo, pero aínda por riba el chega. Lembra Pepe que tes un micro por se queres comunicarte cos seres humanos. Vale, vale. Vale, moi ben que tes un micro aí. Isto é non o vira. Vale, moi ben, para que saibes. Nada, en canto chegue Patri, pois xa facemos spoiler e tal. De todos os xeitos, aproveitando que Patri aínda non chegou, quero dicir que hoxe é 9 de marzo. E o 9 de marzo de 1873 fúndase en Canadá a Real Policía Montada. Espera, non, Pini, ia darche paso, pero acaba de chegar agora mesmo a La Goulette a comensal Patricia Leirós, que é recibida neste Sintres RQR, grazas. É recibida neste Sintres por Pepe Capelán, mentres, moi ben, que tal Patricia? Bueno, benvido. Bueno, non sei se queren algo de beber. Mira, como non temos camareiro, porque hoxe resulta que non está conosco David Augusto, o de producción, por qué? Porque xa non nos dá o orzamento do programa, entón entre todos os do equipo xogamos ao misto, non sei se sabedes o que, que acendedes un misto e o que se lle apaga non ven. E apagouselle a David por casualidade. O que, é dicir, que Pepe Capelán soprase nese momento non ten nada que ver. Apagouselle porque sí. Entón, claro, que pasa? Que non temos camareiro, pero temos un amigo que ademais xa nos enviou varias mensaxes e vídeos ao noso WhatsApp, o CDC de Pepe Capelán, o 604-029957, e que hoxe ten a xentileza de estar connosco en La Goulette, e que presenta espectáculo que xa estreou hai un mes e que volve a presentar este vindeiro venres en Vigo no Café de 4 a 4, Humor con A. E dixemos, pois mira, xa que estás aquí, vai apurando que temos fame, vale? Sí, sí. Xa que estás aquí, pois serves para facer promoción e de paso, pois servesnos tamén de camareiro un pouco. Un forte aplauso para Agustín Leirós, que está connosco tamén, por favor, ven. Non, achégate, ven aquí, ven connosco. Agustín Leirós. Pero, ides falar máis. Non, xa agora xa vamos. Agustín, benvido, ven para aquí, que te escoite a xente da Radio Galega, como estás?
Estás expectante, sí, sí, sí. Estou asustado. Asustado, asustado, normal, normal. De todos os xeitos, digo unha cousa. Pídelles a ver que queren de beber, servemos algo de beber, que vayan pensando que van pedir de primeiro. Eres que vayan pensando, porque o menú é plato único, pero que vayan pensando. Logo falamos, bueno, falanos un pouco de ese espectáculo, de Humor con A, que estás presentando este venres no Café de 4 a 4 a partir das... Das 10. Das 10 da noite. Bueno, contanos un pouco onde podemos conseguir entradas, de que vai o conto. Primeiro, imos preguntar que queres beber, rapaces. Eso. Que queres beber? Podedes... Porque Pepe xa sabemos que bebe auga, porque un rapaz sano sí, sí. É vegetariano ¿Qué? Como... Que queredes beber? Non, pero portedes un micro, unha cervexinha, unha cervexa, cervexa. Sí, sí. Mira que bonito, cervexa, moi ben, cervexa para... Eu auga con gas. Auga con gas, moi ben. Pois, agora vos serve cervexa, auga con gas, Agustileiros, pero que nos conte un pouco de que vai este espectáculo, cando estreaches en febreiro. Estreamos o día 13 de febreiro, mais repetimos o 14 de febreiro porque estábamos todos enamorados do espectáculo. Correcto. E repetimos. Máis que nada porque eu son de da ESO, entón repetín porque é obligado, sabes? Sí, sí. Non hai máis xente da ESO aquí, cuidado. Pero eu son da ESO. Bueno. Foi o que dixo miña nai, que é iso? O espectáculo é o vindeiro venres, non? Venres 13. Que podemos esperar do Humor con A? Que é o que se vai a topar a xente? Onde poden mercar as entradas? Bueno, a xente vai a toparse con dúas estrelas internacionais, como son o Gran Tito e Dame Estrellas DJ, coñecido por pinchar sobre todo en Valencia do Miño. Ben. E o Gran Tito que está rodando por media Europa. Estamos esperando, agardando que chegue con bo tempo. Eu vou me encargar de presentar o espectáculo, basicamente. Estou moi nervioso sempre, porque non é unha cousa que me guste, a mí me de actuar. E a xente pode comprar as entradas no propio de 4, que xa están ali a venda. Café de 4 a 4, ali pretiño do Santa Irene, por de Vigo, pois ali nunha rúa que se chama, bueno, ten un nome, pero tampouco imos dicilo todo. Sabes como se chama a rúa? A rúa chamase Rúa Gerona. Rúa Gerona, efectivamente. Vale? Ali é de Café de 4 a 4, senón é Eben Brite tamén, non? Eben Brite, que é a prima irmá de Scotch Brite. Moi ben, pois este tipo de humor é moito máis. Podedes atopar a partir das 10 da noite este... Venres 13 no Café de 4 a 4, Humor con A. Temos dúas entradas que imos regalar para a semana que ven para o seguinte show, é correcto? Correcto. Bueno, pero isto lembrámolo a semana que ven. Agustín, grazas por estar conosco. Servelle se nos faz o favor a por bebida favor. E logo xa vamos servindo o primeiro plato. Todo isto un aplauso forte para Agustín Leirós, por favor. Grazas, Agustín. Dicía antes de que chegase Patri que o 9 de marzo de 1873 en Canadá fúndase a Real Policía Montada e, dito isto, pois non temos máis que chamar por... Es aí mesmo, podes, está chegando a xente do público e dices, onde me sento? Aí podes, senón aí tamén podes, non hai problema. Aí. Unha señora que parece que vende clase de zumba... Claro, chegan tarde. Ou senón, mira, colles, hai cadeiras, colles póster a mesa de atrás que están agardando unhas. Eles dixeron, os da primeira fila dixeron, estamos agardando a unha chica, pero era todo porque ela non quería sair en primeiro plano e foise pa lá. Pero bueno, non pasa nada. Non a saquedes a ela tampouco, eh? Non a saquedes. En fin, bueno, pois nada. Imos xa con a reflexión desa efeméride, que xa non lembro calé, pero seguro que lembra Alejandro Martínez Pini. Bueno, Pini, que tal? Como estás? Escoitoche, coitaseme, no. Escoitoche. Mentres tanto, para a xente que está preocupada pola CEA, nestes intres, Agustín Leirós está servindo unha cervexa e un auga a tanto a Pepe Capelán como a Patri. No video podcast temos a CEA Cam, que podedes seguir perfectamente a través do video podcast. Temos unha CEA Cam onde veremos como se desenvolve. Podedes falar das vosas cousas, eh? Solamente tedes un micro diante, non vos preocupedes. Dime, Pini. A policía montada, sabes que sempre funciona mellor se se bate nela. Efectivamente, a sección de Pini, amigos, concreta, concisa. O gran. Pois nada, imos... Que pasa? Está... No, sí, perdón, un momentillo. Non.
Un momentillo que temos unha chamada que imos atender nestes intres antes de dar comezo ao programa. Sí, hola. Sí, hola, moi boas noites. Moi boas noites, como estamos? Disculpen que chame a estas horas, pero tampouco podo chamar a outras, porque como son nas que saen vostedes pola radio, xa, pois xa. Non vou chamar a outras horas. Correcto, bueno, dígame. A ver, unha cousa moi rápida, que tampouco quero enrollarme. Pareceme moi mal que recorran vostedes a un plaxo dunha idea que xa está en funcionamento para o seu programa. O de que non sei de que falas. De que falo, home, pois, do da CEA entre dúas persoas nun programa. Pois xa. Iso xa está feito. Sí. E tanto que imos de revolucionarios, de o programa underground, e ao final facemos o mesmo, facemos así, programación xa. Desta, que, vamos, o mesmo que fan no programa ese de Fairtrade. Como? Como é? Disculpe. Sí. O de Fairtrade. Frey, perdón. Sí. Fairtrade. Day. Freeze drain day. Days. Xa, sí. Pero que se me seca a boca, eh? Sí. Freeze drain. Pero agarde un momento. Colgou. Bueno, desculpade. Son cousas que pasan, imos seguir co programa porque temos por diante. Colle, Pini, colle. Sí, dígame. Hola. Sí. Freeze drain days. Freeze ta case. Freeze primeiro e despois Drake. Freeze drain days. É que me pasa o mesmo que con ibuprofeno. Que lle pasa con ibuprofeno? Que non sei pronunciar ibuprofeno. Como que non sabe pronunciar? Non me sae. Pero... Pensar en dicir ibuprofeno atascase a mente. Pero creo que o sabe dicir. Bueno, vostede creerá, pero saberei eu se sei dicir ou non sei dicir ibuprofeno. Pero, a ver, se está a facer ben, diga ibuprofeno con calma. Diga, repita tranquilamente. Vale, espere que o penso. Vou, eh? Sí. Ibuprofeno. Ah, non, xa sabes. Ve, é que non me sae ibuprofeno. Bloqueome. Xa. Non me sae ni ibuprofeno nin Spidifen. Spidifen non me sae tampouco. Pero sí que xa sabes. Que Spidifen. Non me sae Spidifen pues... tampouco. Voy a dicir eu a vostedes. Que está saindo xe perfectamente Spidifen, digo yo. Spidifen. Ay, pues non xa sae tampouco. Bueno, pois nada. Pois... Bueno, porque me confundiría. Claro. Porque non me sae. Hay palabras que non me sae. Nin ibuprofeno, nin Spidifen. Bueno. Nin... Pero bueno. Que, o que quería dicirles sí. É que iso que están facendo sí. É unha copia de Freeze do programa de Sobera. Boas noites. Moitas grazas, moi amable. Colgou de novo. Bueno, ben. A ver. A min non me parece unha copia. Como que non? Amigos, amigas, La Gulette, Radio Galega presentan un programa que marcha de CEA. ¡Como que non! Esta noite, os special guest stars son Marta Doviro, Juan Fuentes e a música de Los Bóvidos. Comeza, como que non, dirixe, presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, benvidos. Bueno... Sí, estamos na Radio Galega, estamos vivindo intensamente, intensísimamente, de feito, unha CEA que gañou Patricia Leirós por partir... Que non so des familia Agustín Leirós e Patricia Leirós, non? Coincide, pero non, non... Porque a xente dirá, serán irmán, non? Pero non tedes nada que ver. Vale. Agustín, xa que estás, pode, creo que teñen fame, pode servir o primeiro plato. Aquí ven o primeiro plato que, bueno, é algo... A ver, son as 12 e pico da noite, é algo frugal. É un pouco fritanga, dixemos fritanga. Bueno, son fritos, non? Fritos de maíz. Cuidado, eh? Pero ten o sabor auténtico do puro maíz. É o sabor auténtico maíz. Vale. Sí. Bueno, son de marca Hacendado, pero saben máis menos igual. Iso é un entrante, nada máis. Entón, e de aproveitando, non tedes garfo nin nada, non?
Pero bueno, iso coa man. Unha servilletas, o mellor. Ah, unha servilleta sí que podes... Agustín, pídelle ali a Kelly unhas servilletas, porque o que ten os fritos... Unha vela, non hai unha vela para poñer aquí, por favor. Non temos unha vela, non, pero bueno, se queres poñemos aí a Marta Doviro que faga de... Pero non, non, bueno, é igual. A ver, temos un foco bonito, é que non dá orzamento para máis, entendes? Agora falade das vosas cousas, coñecedevos, entendes? A ver, ti non es intolerante, ningún intolerante aos fritos, non? Son sen gluten, vale? Bueno, perfecto. Mentre tanto van seguir falando. Vos podedes comer con calma, desfrutade da vida. Apagalles o... imos darles un pouco de intimidade. Apaga o micro 4, vale? Porque así eles poden falar. Aí está Agustín Leirós traendo un pouco... Bueno, non son servilletas, pero é papel higiénico que... bueno, sempre... Xa sabedes, esbirrar no sangradoiro, polo coronavirus e todo iso. Bueno, pois nada, mentras disfrutan, que maravilla que cea, na vida. Na vida. Están vos, non? Bueno, se queredes ketchup, están moi bueno. Imos recibir hoxe no programa a unha muller que nos fai moitísima ilusión ter aquí, porque foi ela a que esta temporada exerceu de madriña do programa. Veo aquí a cortar a cinta, ainda temos a cinta UHS cortada, que é a cinta que tiñamos, bueno, orzamento que nos dá. E deixámola aí todos os programas lembrando que estivo aquí connosco e ademais, amigos, temos connosco a unha muller que foi nomeada este ano ao Premio Mestre Mateo a mellor comunicadora, que é cuarta vez xa que é nominada como mellor comunicadora. Onte non puido ser, pero para nós é o mestre Mutenroy a mellor comunicadora. Un fortísimo aplauso para Marta Doviro. Grazas. A ver, teño que dicir unha cousa, Bueno, moi boas noites a todos. Para min é un auténtico prazer estar hoxe aquí, nesta fermosa cidade que tedes, Vigo, na Gulet, con todos vós, neste pedazo de programa, na Radio Galega. Isto para min, de verdade, isto para min, para unha chavala da Costa da Morte que se ayuda nada... ¡Referente! ¡Iconoclasta! De verdade, isto para min é triunfar. ¡Sí, señora, bravo! ¡Presidenta! Ainda que, a ver, realmente triunfar igual sería que me pagaran por vir, non? ¡Bravo, bravo! Bueno, dos temas... Dos temas dos orzamentos non falemos, verdade? Son temas peliagudos. A ver, están ceando fritos, que queres? Ben, pois nada, deixemos cousas dos orzamentos. Nada, a ver, quero dicirvos tamén que estou meténdome no mundo do monólogo. Quero ser monologuista. Bravo. Ánimo. No mundo da comedia. No mundo da comedia. Esta é unha das miñas primeiras incursións. A primeira foi fai pouco na miña casa diante do espello, así que nada, eu xa considero que isto é un ascenso, estar aquí na Gulet monologueando. Básicamente vou vos falar de min, para que me coñezades un pouquiño máis. Como vos dixen antes, eu creíme na Costa da Morte, concretamente en Muxía. Coñecedes Muxía, non? Sí, Muxía. Bonito. Esa vila na que hai case 20 anos chegaron uns ilillos de petróleo. 60.000 toneladas de ilillos de petróleo, non? Sabedes, non? Ben, pois eu creíme ali, na Costa da Morte, e criarse nun lugar como ese marca moito. É moi bonito, é moi especial, pero tamén ten as súas cousas. Cando eu vivía ali, en Muxía, daquelas era unha vila moi sinxela, non? Os rapaces xogábamos entre os secadoiros de congrios, íamos ás caramuxas, xogábamos nas rúas, nas praias, xogábamos a polis e furtivos. O rollo era, me pido poli, toma, 20 euros e ti non biches nada. Arreando. Así, Así. Peliculeros totales, pero pasábamolo en grande, de verdade. Para min, vamos, a mellor infancia foi ali. E o que pasa, que eu
botaba algo en falta, non? Ali en Muxía. Non tiñamos cine. Non había cine. O cine máis cercano estaba a 100 km na Coruña. E claro, a miña nai levábanos a meu irmán máis a min unha vez ao ano ao cine. Isto significaba que meu irmán máis eu tiñamos que facer un consenso da hostia para elixir ben a película. Porque ata dentro dun ano non íamos ver outra. Claro, meu irmán máis eu, oiches, consultamos revistas especializadas. E despois de moito cavilar, escollemos unha de putísima madre. A miña primeira película no cine foi, atentos, As Tortugas Ninja. E, peliculón. Película. Na Super Pop dábanlle 4 estrelas. De 5. De 5. Cuidado. Despois xa no seguinte ano, outra vez. Consenso aí e tal. E xa fomos consultar a maior eminencia en cine que había en Muxía. E fomos ver... As Tortugas Ninja 2. Sí. E, cuidado, Pacucho, o do videoclub, tiña razón. Peliculón. Peliculón total. E despois xa, o terceiro ano, pois sí, eso xa foi cousa nosa, efectivamente, fomos ver As Tortugas Ninja 3. A ver, que lle queredes? A Rapazada da Costa, vai nos esa marcha, o Bicherío de Cuncha, vamos. O rollo era que miña nai, claro, imaxinade, ela tiña que vir con nos e aguantar todo aquelo. Foi poñer un pé en Muxía e escapou correndo ata o santuario da Virxe da Barca a pedirlle a Virxe que non sacaran As Tortugas Ninja 4. Claro, ela era máis de Kevin Costner, Richard Gere, e tiñase que conformar con Donatello, Michelangelo e toda a tropa esta. En fin, bueno, cousas de nais, eu aí dinme de conta de que nai non hai máis que unha. E a miña moi ninja non era, tampouco. Non lle iba ese rollo. En fin, que en Muxía non había cine, pero había outras cousas. Eu era unha rapaza que estaba rodeada de cousas superfermosas, maravillosas. O que pasa é que cando eres cativo non as aprecias, non as valoras. Cousas como, por exemplo, ter o pé da casa o mar. Claro, eu miraba para a ventana e veía o mar bonito, precioso, non? Eu dicía, bueno, sí, aí está o mar. E que? Non vai marchar a ningún lado. Pódome bañar nel cando queira, non? Bueno, ollo, cuidado. Cando queira, que se aquelo lle chaman a Costa da Morte, é por algo, eh? E iso, a unha rapaza de 7 anos como tiña eu, iso como que acojona un pouco, claro. Hai que ter ovarios para meterse aí, eh? Que aquelo non é como un parque de bolas. Ali morreu xente. E non por non levar manguitos, o sea que... Pero, en fin, cando facía bo tempo, non? Cando o mar estaba calmo, pois podías te bañar. O que pasa é que a rapazada dali xa non nos facía tanto chiste. Xa nos queríamos algo máis moderno, nos queríamos algo onde mexar fora peligroso. Que pasou aí? Hola? Xa, colle o teléfono. Que? Non era importante? Non. Non pa- sí, eh? Pásame o ese politono, por favor. O aplauso. Non, é que a mellor o de silencio os teléfonos móviles non quedou claro. Non quedou claro, por favor, eh? Bueno, non pasa nada. Modo avión. Nada, o que eu dicía iso, que nos, xa non nos facía tanto chiste, non? O tema de bañarnos na praia, non é o que queríamos en realidade, era algo máis moderno. Algo que en Muxía non había tampouco. Nos queríamos unha piscina. E por iso, tal cual, e por iso eu recordo a miña primeira piscina, como se fora onte. Foi un verán que nos levaron os meus pais, a meu irmán máis a min de vacacións, e fomos ás Illas Canarias. Entón chegamos ali a Tenerife, a un resort destes de todo incluído. Chegamos ali, meu pai máis miña nai, 7 días chupando ron miel. Meu irmán máis eu, 7 días na piscina chupando cloro con mamonas. Claro, meus pais dicíannos, que rapaces, imos velo Teide. Que lle dean polo cu o Teide. Cloro, máis cloro, bueno... Case acabamos en Alclóricos Anónimos. Non vos digo máis. Pero sí, para min, vamos, foron as vacacións, as mellores vacacións da miña infancia, de verdade. Outra cousa da Costa da Morte que quero comentar, que non se me pode esquecer, é a súa xente. A súa xente é fantástica, maravillosa,
E de xeito, e de feito tamén teñen como uns mecanismos un tanto curiosos. Quero dicir con isto. Meu pai, alí en Muxía, era médico, non? E tiña mogollón de pacientes que lle querían pagar en especias. Pero cuidado, cuidado, que isto era un sistema perfectamente medido. Era o precio xusto. Por exemplo, que meu pai lle curaba a un señoriño un catarro. O día seguinte, levaballe unhas fanecas frescas. Que outro día lle curaba a unha señoriña un lumbago, algo máis chungo. Ei, bolsa de percebes. Que xa outro lle curaba algo chunguísimo estilo coronavirus. Fardo de cocaína. Pero vamos. Moi agradecida, Xente agradecida, xente xenerosa. Vamos, eu deixei ali uns amigos de corazón fantásticos. Despois cos anos, cando xa estaba eu na adolescencia, empezamos a ir bastante a Santiago, porque eu tiña ali uns primos da miña idade. E claro, eu dime de conta que había unhas diferencias bastante grandes entre a linguaxe da rapazada da costa e a rapazada da cidade. Por exemplo, o que os meus primos lle chamaban actividades extraescolares, ali en Santiago, na cidade, nos na costa chamábamoslle fumar porros. O que os meus primos ali en Santiago lle chamaban sesión de tarde, nos lle chamábamos fumar porros. Amén. E o que a rapazada da cidade lle chamaba fumar porros, nos lle chamábamos... Botalle un pouco máis que isto non tira nada. E nos ali, na Costa da Morte, tiñamos unha tradición centenaria fermosísima que era ir fumar os porros ao faro. Xe. Bueno, en realidade, había dúas tradicións. Ir fumar os porros ou ir foder. Pero vamos. A de fumar os porros, mitiquísima, mitiquísima. Eu ata elaborei unha teoría propia de as causas de tanto naufraxio na Costa da Morte. Non foron pola bravura das súas augas, nin polo accidentado da súa orografía, non. Foi por unhas nubes extrañas, marróns, de fume, con cheirume resinado, que lle tapaban as luces aos faros, e iban todos a pique. É que vos imaginade nubarrón sobre faro Fisterra, nubarrón sobre faro Touriñán, nubarrón sobre faro Vilán. Desastre total. Total. A ver, ou iso, dúas teorías, ou iso, ou que había alguén que prefería foder coa luz apagada. Unha desas dúas era. Que si, sí, vos pensades igual, non? Claro. Pois, bueno, o rollo é que despois de duns anos marchamos de Muxía. Mudámonos a outra vila, a miña familia máis eu, pero mudámonos a unha cerquiña, a Corcubión. Non sei se a coñecedes, Corcubión, vos sona? Sí, pois estivemos ali. E o mellor de Corcubión era o verán. Aquelo de repente cambiaba, enchíase de vida, de alegría, de putos madrileños. Cuidado, era en plan... Jo, tíos, quanto acento tenéis, no? Cajona cona que che botou. Pero o mellor dos veráns, para min, era que te podías poñer cega a xeados. E os mellores eran helados frigo. Total, miña nai sempre quería que comera os Popeye. Sabedes cales eran? Os de xeo. Miña nai, veña, toma Popeye, toma Popeye. Ela pensaba que estaban feitos a base de espinacas. E dicía, no, es que senón la niña non me come nada de verdura. Dío, mi madriña, mamá. Case morro dun colapso, dun coma popellítico. Xa lle iba a chamar. Tremendo. Pero mirade, agora co tempo, a ver que pensades vos. Así mirando os nomes dos xeados daquela, non me digades que eses nomes non axudaban ao despertar sexual da chavalada. Esperade,
A ver, aparte de curioso que tamén algo tan frío chegue a poñer tan quente. Exemplo. Vamos a ver, estaban. O frigo dedo. Capitán Cola. Pirulo. Negrito. Sándwich. Por non falar do calipo, que se tomabas un deses na primeira cita. Se tomabas o calipo na primeira cita xa era que querías ir moi rápido, xa era o tema. Pero bueno, logo tamén estaba o tema dos prezos dos xeados. Eu na miña vila había os bares, onde os donos eran xente de bien, xente legal, e deixaban o cartel, tal cual lles chegaba da fábrica, tiñes aí o cartel, cos seus prezos, ti mirabas, Popeye, 25 pesetas, bien. Pero despois estaban outros bares nos que os donos collían, tachaban o prezo a boli e escribían outro máis caro ao lado. Ibas, Popeye, 35 pesetas. Pero serás cabrón, fillo de puta, que estás especulando que te queres forrar a costa dos rapaces. Disimula un pouco, fai como Amancio Ortega, que os ten aí en garaxes, cosendo, de noite, na China, que non nos ve ninguén. Non como a ti, cabrón, que fas aí a plena luz do día. Mira, quéntome, porque... Pero, bueno, no fondo tampouco tiñan eles toda a culpa, A culpa tiñan os putos madrileños que tiñan máis paga que a nós e tiñan cuartos a jodelos. Claro. Eles dicían así, en plan... Jo, tíos, que barato es todo aquí, ¿no? Cajona cona que che botou. A ver, pode parecer que lle tiñamos algo de manía os madrileños, pero no, Que va, que va, que va. Eu tiña lle especial cariño. De feito, a máis de un teño levado a dar unha volta ao faro. Sin porros. Xa me entendedes. Aplauso forte para Marta Dovino. Vémonos na Costa da Morte, Marta, queda aquí connosco, colle unha cadeira. Si, non queda aí diante do micro, unha banqueta das grandes, por favor, ponte un poquinho máis pa diante para que che colla aí o noso cameraman RQR, porque senón, claro, que están ceando. Que tal o primeiro, por favor, podedes coller, ábrelles o micro, Pini, porque agora xa estuvieron falando das súas cousas e queremos que nos digan, aparte é unha cea espectáculo. Que sí, visto. Sí, non, moi ben, isto é como cear no Moulin Rouge, por exemplo, porque... Que pasa? Igual, o primeiro un pouco escaso. O primeiro escaso, non? É raro, que aquí en Galicia deben de comer escaso, pero bueno. Agustín, imos co segundo. Podes recollerlle, se quere, recollelle os fritos. Sí, que sobrou. Está sobrou. Todo... Si sobrou, non? Como di miña nai, si non sobra, bueno, non sabes si chegou, entende? Bueno, carallo, comeron de carallo, cuidado, Pa sobrar... claro. Bueno, o segundo xa é máis elaborado. Pero pica un pouco, os fritos pican. De segundo tedes... Ti es cebola non? Cebola non, pois... Non, pero é de empanadilla de xamón e queixo. A min, vale. Moitas grazas, moi amable. Agusto, un aplauso para Agustín Leirós, que está facendo un traballazo. Empanadilla de xamón e queixo, que ademais, home, grande non é, non sei se se ve ben no plano, podes amosarlle un plano aí de... Pero se compenetran, vedes? Polo que poda xurdir, é claro, como unha metáfora. Aí, o yin e o yang, sí, como os dos. Bueno, pois nada, que ven como conxuntados, como vides vos, de leopardo. Guai que souperades que son alérxico ao queixo, Ah, moi ben. Bueno, pero... Que non sabía nada. Bueno, diso falamos máis tarde. Imos recibir. Perdón, audiencia, pero é que non sabía nada disto da súa alerxia de Pepe Capelán. El comerá, igual. Imos recibir o noso segundo convidado, que ademais está traballando todas as fins de semana na Televisión de Galicia. Podedes velo os sábados
na, por favor, aí hai chamada de 112 por se si acaso pasa algo, por se si dá un parraque ao Pepe Capelán. Digo que podedes velo todas as fins de semana, os sábados, aquí Galicia, da Televisión de Galicia. Estivo connosco a tempada pasada, hoxe volve a repetir, é unha sorte ter connosco a Juan Fuentes. ¡Ay, Juan Fuentes, amigo! ¿Qué tal? ¿Funcionan esto? Sí, en principio sí, sí, deberían funcionar. Espera, no sé si non, ponos. Sí, funciona. Yo creo que funciona, ¿no? Sí, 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 de feito que tenemos tanto son hoxe que... Bueno, ¿qué tal estás, Juan Fuentes? Bienvenido, gracias por estar connosco. Estou... Iba a decir que estou mal, pero estou ben. ¿Para qué vou enganar? non sei que veño contar nin falar. Ela xa falou de porros, falou de porros de cocaína, falou de calipos. Que veño contar sí, agora? Sí, a verdade é que é complicado despois de todo o que falou Marta Domino falar de algo de... Bueno, que tal no traballo e iso? Que tal vas? Ben, non? Fumando porros. Non, va, non, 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 non digas porque logo no, no, traballo moi ben. Non fumando. Traballo non fumando. Xa. As veces parece, pero non fumo. Bueno, aquí Galicia, que... Canto tempo levas ali xa, Juan? 4 anos e medio. 4 sí. anos e medio. Sí, sí. Que realmente hai moita xente que traballa durante 4 anos no mesmo traballo, pero xa sabedes que no do visual é moi complicado, non? Sí, case. Pois canto levades con isto? Pois mira, esta é a terceira tempada, estamos xa chegando acabando, ao final. Mira, sí, estamos a piques de que nos cancelen. Case. É imposible, hombre, si programa. Mira, programa 110 estou vendo. E que sabes o máis triste deste programa, que resulta que cumprimos 100 programas. Non me acordei. Non trouxeche nin uns fritos ni nada. Non trouxe nada, quero dicir, porque sabes que pasou? Ah, xa me lembro. Oxe, o programa número 100. Non, o 110. No, 110. Ah. Pero tamén un motivo de celebración. Sí, claro que sí. Pois celebremos o 110. Mira, estamos celebrando o 110 cunha cea. Tamén vos digo unha cousa, se ao final dalle un ataque deses profilático a Pepe Capelán, era mellor facer o 112, non? Pero non tocou, Pepe. Pepe, tranquilo, eu teño o título do socorrista. Ah, mira, ves, estamos moito máis tranquilos. E sería un shock anafiláctico, ademais. Eso, un shock refiláctico deses. Ves, o que dixen eu, está moi ben. Sí, pero se hai que facerme o boca a boca, prefiro que sea para... No, para aí que vai a Carlos. Bueno, non. Iso xa falades. Eu non vou meter na vosa vida privada. Que tal o segundo prato? Moito mellor, non, Pepe? Uy, sí, sí, vamos. ¿Dónde vaya a parar? Esto es ambrosía. No, ambrosía no, día a día, era do día, familia concretamente, era donde marcamos. Estaban de... Muy bien, muy ricos, ¿eh? Muy ricos. Están a altura de tu chaqueta, Pepe. Muy bien, no. No, mira que biches que no, veñen... No dice nada de saia, es maravillosa. No, biches que veñen perfectamente combinados, sí, porque sí, ademais sí. Ela, para gañar, ela, bueno, non sabes o conto foi que colgamos en Instagram, entón dixemos que a xente nos conte cal é a cita perfecta con Pepe Capelán. E a xente, o único que quería era vircear. Pero Patri, que foi a gañadora, aínda fixou un certo... Bueno, unha certa prosa no comentario... E ademais contestou tamén por Facebook, porque como temos as contas destas, sabes, que están combinadas, linkeadas, sí. Entón aparece en Facebook. En Facebook, no comentario, colgou unha foto de Leoparda, co traxe ese. Con este que trae. E ese foi xa o momentazo para que RQR dixera, tes que vircear con Pepe, porque hai de ir combinados. Pero aparte era o que non sabía que ia ter que cear diante de toda esta xente. Ela cría que a cea era de verdade, que de verdade, que está moi rica, queda postre logo. Bueno, yo que xurda. Pero postre hai despois, quero dicir. Bueno, non imos meternos isto. Pero entón, teño unha pregunta, o do tema do vestiario. A roupa interior, que se sí. Dice, ¿no? Espera, chégate ben. O do tema... Ai. O do tema do vestiario, pero que dache dese en vir xa os dous de leopardiles, por no? Supuesto, era o dress code. Dress code. Que chaman ahora os modernos da cena. Había un código de vestimenta, sí, señores. Sí, había o sea, teníamos que vir así. Muy bien. O sea, lo que surja, Pati. Vale. Está cohibida, pero... No, que va. Un par de cervezas está... máis e moi mal se metan quedar a noite para non ir dormir a casa solo, como sempre.
Bueno, creo que temos a urna por aí, porque supoño que alguén escribiu, oxe, como estamos en David Augusto, que é o que se encarga de facer... As cenizas. As, non, temos a... É unha caixa, realmente, que tampouco, despois de dicir cintas, pois non arranxa nada. Imos ver que preguntou a xente, sabes que aquí a xente ven, pregunta cousas, ti xa sabes como vai, ti tamén, porque xa estivestes por aquí. Entón, remexe, saca unha, se hai unha pregunta que non che gusta, Juan, unha delas podes mandarlle a Marta. Vale, porque a pregunta que saqueu, non recordo moi ben. No, ti, eu vou che facer a pregunta que sacaches. Ah, vale. Vale, entón, por exemplo, hai xente que ven moi preparada aquí e fai preguntas como esta. Cando te duchas, frotas os pés ou coa auga que lle cae xa che chega? Como? Non, cuidado, que estou analizando tamén. A ver, di... Ai, xa entendí. Claro, claro. Di, cando te duchas, frotas os pés ou coa auga que lle cae xa te chega, sería. Marta está poniendo mala cara. Paso ya él. Paso ya él. ¿Qué contas disto, Marta? Eu, pues mira, normalmente non frego moitos pés. Saco xabón e máis agua xa. A non ser que fora así a un sitio de terra ou algo así, sí que lle froto, pero si non... Sí, no. Sí, sí. Non o fai todo o mundo. Sí, sí, sí. Bueno, sí, eu creo que sí. A min pasou xa se fortan co toalla ao final. A min pasou unha cousa xa ca toalla. Claro. A min pasou unha cousa aí pouco que se fose unha persoa normal non o contaría, pero como son unha normal, pois vou contar igual. Entón, eu resulta que como ás veces pois tes, bueno, isto supoño que vos pasa a todos, acumular roña en cóbados, xe onchos e cousas así. Entón, eu claro, collía, claro. Eu collía un, tiña un cepillo e daballe un pouco aí para cando te duchas, para limpar un pouco. Bueno, home, un pez, no menos nos pés, non, non se no, no se ollo. Non se ollo, se tal, para quitar as veces, porque vas por aí, tiras... Pero eso era cando éramos pequenos. Non, non, pero é que eu te sigo tirándome polo chan como antes. Entón, pois, facíao, ao cabo de 7 ou 8 meses, a miña muller, polo que sexa, pois, ia a buscar pois, as lentillas ou algo, viu como estaba facendo eu a operación. E díxome, pero que cona estás facendo? Se iso é para limpiar as xuntas. ¡Ostras! E digo, claro, con razón quedaban tan limpas. Non deixan de ser xuntas, igual. É así. Coño outra, en fin. No, pero eu sí que me acordo de cando era máis cativa que miña nai sempre decía que ca esponxa que lle dera nos xeonllos, claro. No pescozo tamén, detrás das orellas. E dentro das orellas. Sí. Dentro. É complicado. Coa esponxa, sí. Ademais, lembrades que nós somos dunha xeración onde as esponxas aínda estaban moi ben, porque agora sí. Resulta que ter unha esponxa no baño está super prohibida porque iso, ¿por pero que fa? Porque iso virus, bacterias, acumula coronavirus, tal, bueno, acusa terrible, claro. Ay, claro, pues claro. Eu teño. Sí, sí, aparte uso da época das esponxas que por un lado eran as suaves e polo outro era a que facía porque o que esfolia. Claro, efecto xunta. Eso. Eso, bueno, veña. Imos con outra. Por que... Cuidado, cuidado, que cando ven xente preparada... Por que chaman Terra ao noso planeta se este está formado por 3/4 partes de auga? A min tamén que hostia, veñades... Hostia, no, pero pues, yo quero responder xa. Sí. Na superficie. Esta persona que nunca cavou na Terra, nun xachou, nun cultivou na vida. Eso é na superficie. Que chorrada. E dis que esta persona está preparada. Con perdón. No, amigo, que me fastidia é que a xente que aprobou o segundo de eso veña aquí a agavearse disto. No, amigo. Vamos a ver, a auga está... Bueno, tamén se cavas, salen sí. Pozos, non? Pero entendo que se cavas hasta o núcleo. Porque ti cando compras, por exemplo, se me ven agora... Sí, adiante, por favor. Cando compras unha leira. Sí. Nunca compré. Eu non comprei tampouco. Pero ponlle un ferrado, dous. Sí. Eu vendo leiras, Aí sí. Sí. Donde? Nada, xa aviso. En Muxía. No, en Muxía non, máis pa dentro, así por Mazaricos, por aí, oh. Por tal, se queredes... Pero ti entón, es de terras. Terrateniente. Mi madriña, que claro. Bárbaro. Uns ferradiños de nada. É por canto? Está en 1000 anuncios, en Fotocasa, pues en Wallapop. Non as puxen, pero podo poñelas, nada. Non, eu recomendo Facebook, sube todo a Facebook, agora véndese moito todo por Facebook. Pero mira, vouche dar unha idea, sí, porque ti realmente cando compras unha terra, un ferrado ou dous, isto para que o poñes no anuncio 1000 anuncios. Compras só a superficie ou compras o teu cacho todo proporcional a to núcleo. Ah, imagínate, claro. Non tes que ir facendo así como un ángulo, non, a to núcleo. Te compras moita terra. É moita terra de Dios, é sí, moito sí, mineral. Sí, sí.
Claro, o mellor até barata. Supón. Se pasas contas. Bueno, imos a cara última porque, bom, mi madre. A resposta valeu, non? Sí, sí, vale, aquí vale todo, pero a ver, en que programa crees que estás? Vale todo. Aquí podes facer podes contestar calquera outra cousa, aínda que non preguntemos esta. Non che gustou esa. No, pues esta esta que ten así letra grande. Esta ten letra grande. Unha, pero vamos a ver. Pero quen é o público para dicir como vai esta sección? Di, unha global, todos contestan. Contestarán se me da gana, a min que son o director do programa. Unha global, todos contestan. Cambiamos de pregunta. Non, vou facela porque é moi estúpida, pero... Unha global, todos contestan. En San Valentín, depiláronse. Pero que clase de xente ven a este programa? Eu non, vale. Ti depilaches este, fixeches as ingles en San Valentín. No, curiosamente pasé de brozadora, estaba pensando. Sería esa semana. Pero non foi por San Valentín, bueno, pero cadrón, yo creo. En fin, bueno, imos dar un forte aplauso a Juan Fuentes e a Marta Dovino, grazas, Kini. Hai unha mágoa, porque hoxe non trae o cinturón que o acredita como cómico máis sexy de Galicia, pero de todos os xeitos está hoxe connosco, non podía deixar. Hoxe está facendo multifunción, porque está facendo de producción, camarógrafo, e agora os do vídeo podcast, que saibades que todo o que saiu ben e mal ata o de agora, ten moita culpa o home da xeración espontánea Fernando RQR. O cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR, que representa Xeración Espontánea. Xeración Espontánea. Yo te pienso encontrar, recóndete. Yo te pienso encontrar, venga, escóndete. Vaya, vaya. Non pasa nada, fumo tirando dun cable. Estáme tocando algo debaixo. Todo está ben. Que che pasou? Que tal? Nada, a ver. Como que me pasou? Vaixo un pouco a RQR que cando ven con unha... A tope. Ven a tope. Teño a tope. Bueno, nada, que tal? Como van a iniciarlo? Ben, guai, non? Sí, eu creo que están facéndome acenos. Que tal? A empanadilla estaba rica, verdade? Estaba do día. Era do día do familia. Está moi rica. No, a ver. A xente di, é que lles poñedes moi pouca. A ver, son case... Mira, que hora é? É case... ¡Aúba! Ten que ser unha comida, unha cea frugal, porque senón logo non durmides. Bueno, se non durmides, bueno, non me vou meter. Sí. Súbelle un pouquiño o 4. Sí, porque se non é radio e se non escoitamos, sí, sube un pouquiño na máis, sí. Yo soy la rara comiendo, ¿no? Sí, ti es ay, rara comiendo, moi ben. Bueno, es que eu non quero perder o tempo cenando. Bueno, así de claro. Queda o postre. Lévalles o postre. Explica o que queiras que lévalles o postre. Sí, sí, que postre. ¿Qué pasa? Trouxeches postre, tío. Trouxeches postre. Pero espera, primeiro amosamos cheo que temos nos. Adicado a él. Adicado a él. Oh. Bueno, pero isto que está pasando? Eso teñen que ser porras. Pero... ¿Pero dónde está? ¿Qué está pasando? ¿Pero qué está pasando? Pero, mira, sí, dime, antes del postre. Sí. Bueno, dos cosas, perdona, Pepe, antes de que venga el postre, que sé que quieres. No se faló dos mestre Mateo, pasamos por arriba. Bueno, porque ya se faló, claro. Ver, se faló dos mestre Mateo. Pero no se faló de una cosa que hay que falar. Ah, da pasarela. La pasarela. Dice sí que toda gente, tuiteando co Cancelo, pasarela. Pasarela, xe. Que a miña marca, flipas. Sí, Marta Doviro, claro. Tuiteou aí con pasarela xe a todo. Juan Fuentes. Juan Fuentes. Trending topic. Bueno, trending topic, ahí estivemos. Ahí pero estivemos. Cuidado, En comarca. Na zona así da miña casa, trending topic local. Muy local, pero bueno, trending topic, oye. Pasarela, sí. Hombre, Estivo Andrés, que está aquí con nosotros, con pasarela, que mandó un foto con pasarela. Un aplauso para Andrés. Sí, señor, que fue el mestre Mateo con pasarela, sí. Bueno, las sorpresas que nos preparó Óscar Cruz, que ten pase que además ten man porque está en la Academia Galega y ahí le voy a pasarela que regalaste esta semana pasada. Debe una levar. Igual ahora vos robo a foto, pero le voy una. Bueno, levarle una. Claro, luego. Que él estaba por detrás, o mejor no sabe mucho, no fotocó. Ah, pero bueno, vale. Pasarela, precioso todo. Ok, bueno, imos. Sí, imos. Por lo de ahora, va igual. Sí. Acea. Que esto
A ver, eu preparei no todo porque veía a Pepe un pouquiño baixo. A Patri... Bueno, baixo, un 77, ben, eh. A Patri ben a tope, dixen esto, por aquí vai. Sí. Pero polo dora vai guai a cea. Pero falta un pouquiño de romanticismo. Ah, vale. No. Claro. Sí, no, sí que pero, falta. A ver, de cara ao show business, claro. Pepe. De, sí, pa, sí, por dentro sí, home, claro. pero por fora non se ve moito o Pepe, romanticismo. Pepe, se eras tío que o que pedía candeas ao principio do programa, entón nos imos arranxar un pouco isto, xa falei con RQR para todo. Se me permitides. A ver, quen arranxa esa chaqueta. Sí, por suposto. Bueno, esa chaqueta. Esa chaqueta non ten arranxo. Vou a... Vou amenizar un pouco a velada. Vas a amenizar a velada, maravilla. Bueno, pois, vou a ir indo a amenizar, eh? Vai a amenizar, se queres, aí vai Fernando Requerre, que se dirixe ao centro do escenario, non, o carón da mesa de Patri, vai facer o seu número de Pepe Villuela habitual, onde isto un clásico do como que non... non foi quen. Está dicindo que temos un atril que non foi quen de abrir a segunda folla do atril. No, que abrir un atril, bueno, é complicado, eh? É moi complicado, cuidadito, eh? Mira, Pepe está. Ten uns estudios. Pepe Capelán está tamén facendo moi ben. Ves, un muy aplauso bien. Para Pepe. parece que Fernando Requerre, está dirixíndose cara ao lugar onde se atopa Pini porque isto vai, que pasa? Que está pasando? Ah, vaya. Que leva un gorro de mariachi, bueno, de mariachi de todo a cen, pero de mariachi chino. De mariachi chino, é un corona gorro. Mariachi chino. Aí estou, xa estou casi preparado, Estás preparado, bueno. Pero ukelele. É un ukelele. Poncho. E un poncho... Da marca Xe, por supuesto. Da marca Xe, sí, señor. Un poncho perfectamente plasticoso que se vai poñer da marca Xe. Xa sabedes que é a marca de referencia do como que non. A moda galega aquí, no como que non, representada perfectamente por Xe. Non debe transpirar moito. Non. Aí vai, eh. Si podes poner un pouco de reír, Pini, porque veño un pouco tomado da voz. Sí, sí. Hai que dicir que está tomado da voz porque leva unha semana con case coronavirus. O que lele de atrezo, pero... Bueno, pero... Eu toco igual. Por arriba. Moi ben. Pois, bien. Con todos vos, que é un mariachi isto, non? Digo sí. por aspecto. Unha cousa... Romanticismo. Vai xe un pouco 4, Pini, porque vai berrar como... No, vai así. Vai suave. Un aplauso para Fernando Requerre. Non, Pini, non vai tocar, eh? Si, é a que é de broma isto. Que ponga el rei. Que ponga que te mandei, Pini. Isto vai así. Pini, pero... Pini estaba duvidando se ias tocar... Se quieres toco, Pini, pero vai ser peor, eh? Bueno, imos ver que tal se lle dá. Agora sí, pedimos un fortísimo aplauso para Fernando Requerre. Escribí unha mensaxe, xa tiña comprado traxe pra cear con Pepe Capelán. Con Pepe Capelán, con Pepe Capelán. Unha noite que non olvides, o que queiras agora pide, que o que vas a levar. Ahí. Mira que non exaxero cando digo moito que o quero, é que no postre vas flipar. Ten unha sorpresa moi grande en un inferno de Dante. Patri, te vas a quemar. Moi ben escollida a base musical, Moi da cabra, moi ben. Aí vai, Non precisa vitamina a nosa ointe máis felina, pero ti si que vas a necesitar. Vai ter
vai te reventar. A nosa patria é moita patria. O que ti digas lle faz caso, a escoitar e a calar. Mira que non exaxero cando digo que o quero, e no postre vas a flipar. Isto parecía broma, pero aquí vai arder Troia. Que vengo, van a pasar. Ah, que xa está. Moi bonito. Bueno, un aplauso para Fernando Requerro, moitas grazas. E o postre, onde está o postre, por favor? Fernando, achégalle o postre. Que postre, onde tedes o postre, por favor? Que claro, porque din, hai un postre especial. Ese, aí está, está agora mesmo a nosa amiga de la Gulet, Kelly, a nosa camareira habitual, quitándolle o papel, non imos dicir o papel albal, imos dicir que é papel de prata. Pero despois da noite que levamos, non sei se dicilo, e aí está chegando ese maravilloso postre que lle trae Patria Pepe. Pero pon algo aí. Un corazón. Bueno, bueno, imos sacar un planazo, un corazón, unha tarta de tres chocolates, parece, con corazón. Bueno, impresionante, que bonito. Pepe, que podes dicir de todo isto? Non sei se hai algo que contar. Que vamos, que estou deseando probalo. E o postre tamén. É unha tarta de queixo. Ai. Bueno, estamos chegando xa ao final do programa. Eu vou vos pedir unha cousa. Xa... Sí, perdón. Desculpen. Sí? Hola? Hola? Sí. First days! Buenas noches. Ben, mentres acabades todo iso, imos, bueno, eu case que xa chega este momento do corazón, vou vos deixar un rinconciño, non sei, mira, con dúas culleres, que bonito. Para que fagan cucharita despois. Ah, para que fagan cucharita, claro, moi ben, moi ben. Bueno, eu non me vou meter niso. E con plástico. Con plástico, totalmente, non pasa nada. Bueno, que aproveite. ¡Oh! ¡Oh! Está dándolle ela de comer a él, que cousa. Bueno, Pepe Patri, vou vos pedir unha cousa. Como chega o final do programa e precisamos un pouco de espazo, vale. O que vos vou pedir é que levedes a mesa a casa de Patri. Ides, se queredes rematar aí, podedes botar a mesa un pouquiño ao sitio onde está habitualmente, porque imos recibir a toda unha banda. Vou pedir, se pode ser, que veña un dos voceiros a falar connosco e que nos conte o que imos escoitar, porque temos a sorte de ter esta noite conosco a Los Bóvidos. Un aplauso para eles, por favor. Benvido, como estamos? Bueno, sí, senta aquí conosco un momentiño. Bueno, sodes cento e a madre, presentadevos, por favor. Seis, a máis. Sodes seis. Como é o nome? Los Bóvidos. Los Bóvidos. E o teu? Varela, que é o cantante, o vocalista dos Bóvidos que imos escoitar. Bueno, contádesnos algo que estábamos falando antes de empezar o programa, e que estades a piques de sacar un disco novo. Un EP, sí. Un EP, contanos todo, que cando vais a ir... Creemos que se irá o 20 por internet. O 20 por internet. Sí, o 27 damos un concerto, presentación. No, na Sinatra, aquí en Vigo. Ah, vale, o sea, que o día 27 teremos concerto de presentación na Sinatra, despois teremos o EP a través en formato digital, e tamén temos logo o propio LP, teremos un EP en físico, non? En principio. En físico, sí. Bueno, pues sacamos poucos porque... Bueno, porque CDs... son, bueno, xa son un CD ou o que sella, non pasa nada, pero imos disfrutar, como se vai titular o disco? Mu. Que é a camiseta, mira, é a camiseta que le... Mira, bótate un pouco para aquí para que te vexan na casa. Aí está, mira, fíxate aí. Aí está, Mu,
que aí tedes é bonita a camiseta. A camiseta que é a que podedes ver tamén nas redes sociais, Los Bóvidos, tanto en Twitter, Facebook como en Instagram, verdade? Sí. Varela, quitamos a mesa, vai para ali, vai preparando, sí, todo. Un aplauso forte para eles que van tocar agora mesmo. Grazas, Varela. Preparádevos. Damos un forte aplauso tamén aos nosos convidados de hoxe, que son Marta Doviro. Juan Fuentes. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos. David Augusto Postrabo nun jacuzzi. Fernando RQR, Pepe Capelán. Marchamos. Vamos baixar un pouco a sala porque se nos temos tanto son, temos tanta forza que vou repetir isto porque estaba acoplándose moitísimo. Agora sí, pedimos un forte aplauso para Marta Doviro. Marta Doviro. Juan Fuentes, que estarán con nosco a vindeira semana. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos. David Augusto Postrabo nun jacuzzi en algures. Fernando RQR, Pepe Capelán. Marchamos porque xa case vai ser. Mira que dormidos están. Claro, é que é moi tarde. Pois agora non durmades, porque chega o bo. Chega a música de Los Bóvidos. Gracias. Mi botín.